Que tal? Benvidos un día máis ao noso preguntoiro. Neste xoves tócanos falar despois da ronda de entrevistas que fixemos cos voceiros dos grupos da oposición. Tócanos falar, como decía, co alcalde, con Agustín Hernández, que nos acompaña aquí no plató. Agustín, benvido, moi boas. Boas. Imos comezar falando por ese acto que houbo esta mañá. Foi vostede a colocar esa primeira pedra do que será o centro de saúde do barrio de Galeras, unha demanda xa de hai moito tempo que por fin se vai poder facer realidade previsiblemente cara ao 2016, primavera do 2016 estará listo ese centro que vai supoñer para Santiago e para ese barrio en concreto. Vai significar que 12.000 persoas do entorno do casco histórico máis do barrio de Galeras van contar cun novo centro de saúde, un centro de saúde preto das súas vivendas, polo tanto, millor atención sanitaria, millor prestación do servizo para esas persoas, un equipamento sanitario máis que engadimos ao importante patrimonio nesa materia no noso Concello, 2,9 millóns de euros de investimento e, na miña opinión, unha demostración de compromiso da Xunta de Galicia coa nosa cidade e coa nosa área sanitaria. Hai quen pensa que xa chega un pouco tarde, que xa era, como dicíamos, unha demanda de hai tempo. Vostede que diría? Eu diría o que decía Francisco Álvarez Cascos, que sempre, cando falaba de infraestructura, decía as infraestructuras non son para os impacientes, son para os tenaces. É certo, sempre damos os prazos que consideramos, é certo que a presión da necesidade, a necesidade de comprometer e de concretar prazos, moitas veces leva a que adiemos as actuacións ou que incumpramos esas previsións que en principio temos en función do que é unha tramitación dun expediente, pero en todo caso agora o que temos que celebrar é que xa temos a adxudicataria, por suposto temos proxecto dende fai tempo, temos resolto o tema da cesión, que era unha cuestión que recaía no ámbito do Concello e que foi resolta pola corporación anterior e, polo tanto, agora o que toca é que a empresa cumpra o contratado e na primavera do 2016 contemos con esta instalación. Hai quen sempre quere máis. Esta mañá algúns compañeiros xornalistas preguntábanlle por Conxos e tamén habería centro para Conxo. Bueno, como todo na vida temos que ir chanzo a chanzo. Estamos no primeiro chanzo deste compromiso, o de Galeras, e, lóxicamente, agora, coa debida responsabilidade, tendo en conta, lóxicamente, que temos que priorizar, e obviamente tamén a Xunta ten que priorizar, tamén é certo que recae no ámbito do alcalde ser capaz de trasladar a Xunta de Galicia con responsabilidade, pero tamén con suficiente persistencia, que é certo que necesitamos máis infraestructuras e, polo tanto, será o seguinte paso. Hoxe, o que toca é celebrar ese inicio das obras, é como se o día da lotería do Nadal non celebras esa lotería, sino que agardas que vai pasar o ano seguinte. Celebremos o Centro de Saúde de Galeras e, lóxicamente, plantexemos a Xunta de Galicia as seguintes necesidades con lealdade, pero tamén con enerxía, como debe de ser. Hai que dicir, alcalde, que nesa colocación desa primeira pedra parecía vostede que traballara na obra. Deulle moito ímpetu aí coa pala. Fun conselleiro de infraestructuras, a verdade é que eu me lembre, é a primeira vez que estou nun acto tradicional de colocación dunha primeira pedra, cos periódicos, coas moedas de curso legal, pero a verdade é que, sí, tive a oportunidade de traballar moito, non na construción cunha pala, pero sí na horta e no xardín da casa dos meus pais e, polo tanto, humildemente creo que movo ben a pala. Bueno, pois esas imaxes que as vimos antes no informativo. Imos seguir falando, non nos imos mover de Galeras, porque a Universidade ten intención de poñer á venda ese edificio que albergou o antigo hospital. Seguramente todos os santiagueses teñen esa imaxe deste inmoble e hai un certo debate sobre se ten que conservar a fachada, por isto de que é unha imaxe moi típica deste barrio. Cal é a postura do Concello ante esta situación? Bueno, a postura do Concello é que estamos ante unha propiedade da Universidade de Santiago, é un tema técnico e patrimonial, a Universidade de Santiago ten trasladado formalmente o Concello que eles consideran
de acordo co que está establecido ata o de agora no plan xeral, que esa fachada débese conservar. Nós o que temos trasladado á Universidade é que estamos totalmente de acordo con ese plantexamento. Tamén estamos de acordo coa posibilidade de tramitar unha modificación do plan xeral da ordenanza OE5 que permita un uso terciario na planta baixa dese edificio para tentar facer máis atractiva a operación e, polo tanto, que a Universidade obteña máis rendemento para poder acometer as actuacións que ten diante dela e, polo tanto, ese posicionamento do Concello témolo trasladado ao reitor para avanzar nesa tramitación, agardando, lóxicamente, que a Universidade sexa quen de obter o máximo rendemento, posto que vai incidir no beneficio da Universidade e, polo tanto, no beneficio de toda a cidade. Ou seja, que a postura do Concello é facilitar un pouco a xestión, non? Nos temos claro que a Universidade é parte imprescindible e indisociable da nosa cidade e, polo tanto, dentro do que a lógica das leis e o cumprimento da normativa e do plan xeral, consideramos que o Concello debe, e así está a facer, colaborar coas iniciativas que xurden da Universidade. Imos con outro asunto porque onte vostede asinaba ese convenio coa Conselleira de Infraestructuras, con Etel Vázquez, para a construción dese aparcadoiro disuasorio na zona de Pontepedriña, unha zona onde xa case todo o mundo saberá que se aparcan xa coches habitualmente de forma desordenada, iso sí, de maneira que agora co acondicionamento da superficie da zona farase un aparcadoiro, podemos dicir, como é debido, non? Que vai supoñer tamén para a cidade. Na miña opinión, o que acaba vostede de reflectir é a identificación desta actuación. Esta actuación vai permitir ordenar unha zona desordenada, vai permitir facilitar de xeito racional o aparcamento nun punto onde agora é un caos, cheo de lama e con moitísimos problemas en canto o que significa moitísimos vehículos aparcados de calquera maneira. A min gustaríame, polo tanto, valorar positivamente a urbanización de todo o entorno, a dotación dunha zona verde, xustamente máis próxima ao que é o paso inferior da rúa Moi Ruibal, e tamén gustaríame suliñar esa adecuación da parada de buses que temos xusto baixo o viaducto de entrada do tren, que vai permitir que estean nas debidas condicións, cuestión que non acontece agora mesmo. Esta é unha cuestión que ven con vos ollos tanto o BNG como o PSOE, porque tamén no seu momento pediron que se acondicionaran certos espazos da cidade para facer estes aparcadoiros disuasorios. O que si nos dicía Paco Reyes, o voceiro do PSOE, é que tamén quizáis chega un pouco tarde, porque nos indicaba que vostede como conselleiro ao mellor non fixera, non lle dera o pulo necesario a eses aparcadoiros disuasorios en Santiago. Non sei que teria vostede que dicir esta afirmación. Coa máxima humildade, a verdade é que eu, precisamente, estando na Consellería, fun o impulsor dos aparcadoiros disuasorios, e no caso concreto do aparcadoiro de Pontepedriña cada vez eran moitas, que facía un percorrido no vehículo oficial cara fora de Santiago, pasando polo periférico, sempre comentaba cos meus colaboradores: é increíble que non fagamos ese aparcadoiro, posto que ese é o sitio ideal. Lóxicamente temos que facer a tramitación, de feito, aínda o Concello está resolvendo o tema ligado á disponibilidade dos terreos. Insisto, como cando falábamos de galeras, as tramitacións en obra pública son tediosas, son longas, sempre son máis longas do previsto, pero en todo caso o que temos que celebrar é que nos vindeiros días, agardo que nos primeiros días do mes de xaneiro, imos ter a obra no Diario Oficial de Galicia, unha obra financiada íntegramente pola Xunta de Galicia, con fondos europeos que requiren unha execución antes de finais do ano 15, e, polo tanto, unha obra sinxela, previsiblemente, ao longo do ano 15 contaremos con ese aparcadoiro nas debidas condicións. Non moi lonxe vai haber outra obra que chamo eu sempre a obra das obras na cidade, que vai ser a construción dese túnel de Conxo. Xa comezaron certos traballos, a obra de maior envergadura comezará en xaneiro. Presentouse onte tamén o plan de mobilidade, porque durante os próximos meses vai haber que cambiar un pouco ou bastante a circulación, sobre todo por esa zona de entrada e saída da cidade que é tan importante. Que expectativas teñen de como poida funcionar ese plan? O importante é que vaya concienciándose a cidadanía
é importante pois que fagamos un plantexamento de unha información abundante nos accesos da cidade, unha información con suficiente antelación para que os conductores poidan evitar o paso por ese punto da cidade. É posible facer percorridos alternativos para os vehículos que percorren ao periférico e evitar o paso pola rotonda de Conxo, polo tanto que durante a primeira fase, onde únicamente haberá unha diminución dun carril, pois que os conductores pois adquiran eses hábitos para evitar o paso, de tal xeito que cando chegue o momento de maior intensidade da obra, que será cara xa o mes de abril e maio, pois que moito do tráfico que ata o de agora pasa por ese punto utilice percorridos alternativos. En todo caso, tamén o que lóxicamente nos preocupa e foi o motivo da xuntanza do concelleiro onte cos veciños é pois garantir a mobilidade no propio barrio, tamén pois iniciar conversas e falar do que vai ser esa zona despois da execución da obra e agora concentrarnos en que pois en colaboración Ministerio, empresa e Concello poidamos facer unha realidade desta obra nos 12 meses previstos, porque creo que é o máis importante, que a obra no referente ao Ministerio, no referente ao periférico, remate pois a volta do verán, e que logo despois, pois lóxicamente, todos eses remates, todas esas actuacións complementarias, pois poidámolas facer ao longo dos seguintes meses sin afectar o tráfico e tamén baixo a perspectiva de que esa obra signifique un antes e un despois de Conxo de arriba, de Conxo de abaixo, e que poidamos pois xerar ali un punto de encontro fronte a esa división e a esa fenda que existiu como consecuencia da execución do propio periférico. Temos o túnel de Conxo, como decíamos antes, tamén as obras para acondicionar ese aparcadoiro de Ponte Pedriña, tamén nos anunciaba onte a conselleira que se asinou o contrato para levar a cabo obras en Carreira do Conde, e dicían dende o BNG a Rubén Cela que vai a estar a cidade chea de actuacións, chea de obras. Non sei se será moi positivo ou se se poderá convivir con todo elo. Bueno, hai que pedir comprensión aos veciños, paciencia, tanto os de Conxo como os veciños de Vista Alegre, donde vimos de axudicar a segunda fase da actuación de eliminación das terrazas, ou, por exemplo, tamén os veciños de Carreira do Conde, no seu día os de Montero Ríos. É evidente que se queremos mellorar a nosa cidade, se queremos mellorar as condicións da mesma, lóxicamente temos que actuar e, polo tanto, pois dentro desa política de priorizar e de actuar, pois agardamos que a volta das festas do Nadal comencen as obras de Carreira do Conde, as de Montero Ríos comenzarán xa máis cara ao vindeiro verán, e tentaremos tamén coordinar e, lóxicamente, levar todos os temas en coordinación tanto a Concellería de Desenvolvemento Urbano Sostible como a Concellería de Mobilidade para que os efectos e as afeccións sobre a vida cotiá dos nosos veciños sexa o menor posible, pero en todo caso non teño ninguna dúbida que, por exemplo, actuacións como Carreira do Conde van levantar admiración, puesto que imos a millorar sustancialmente unha zona de gran valor da nosa cidade e facer unha verdadeira costura entre o que é a Alameda, o casco histórico e o ensanche, e imos a millorar sustancialmente ese espazo da nosa cidade. Que lle parece a vostede cando afirman dende a oposición que tanta obra, tanta actuación agora concentrada ten un carácter electoralista pola proximidade desas eleccións? Que opinión lle merece? Por unha banda comentan que chegan tarde, por outra banda dicen que son electoralistas. A verdade é que as obras chegan cando están os expedientes completados, cando os proxectos son aprobados, licitados e axudicados. Por tanto, nós cumprimos coa nosa obriga, que é xestionar o Concello con eficiencia, con eficacia, con honestidade, con transparencia, e o que estamos a facer é o que seguiremos facendo namentres os nosos veciños o consideren. Por tanto, é o traballo normal que faría calquera que estivera na miña posición ou na posición, neste caso, do Grupo do Goberno do Concello de Santiago. Imos seguir falando de actuacións porque hai uns días anunciaba vostede xunto coa Xunta esa operación urbanística polo que se van construir vivendas de protección en Lamas de Abade, e a empresa que finalmente obté ese proxecto terá esa parcela de Xoán 23, da que xa levamos tamén moito falado coa oposición, para facer vivendas libres. Non o ven con vos ollos dentro da oposición que se fagan esas vivendas de protección en Lamas de Abade e que se faga a empresa con unha finca nunha parcela
nun sitio tan emblemático da cidade. É evidente que a parcela de Xoán 23 é un sitio emblemático. No seu día foi cedida unha parte da mesma para a construción da biblioteca. Esta é unha operación clara e transparente. Temos terreos no noso concello aptos para exclusivamente vivenda pública, por exemplo, os de Lamas de Abade, froito dunha decisión do goberno bipartito que aprobou o Plan Xeral da cidade, nada que decir, son exclusivamente para a vivenda pública e temos unha parcela en Xoán 23 onde é posible facer vivenda pública e tamén vivenda libre, unha parcela onde o goberno bipartito da Xunta fai moitos anos xa tiña previsto a execución dunha edificación de importe alto en relación co prezo, donde cabían únicamente 35 apartamentos. A previsión do goberno daquela era facer 35 apartamentos para alugar a xoves. De aquela non se fixo, pasou o tempo, en este momento o que ten o Concello de Santiago son esas 3 parcelas baleiras. Nos o que queremos é que o noso Concello teña vivenda pública. Nos demandamos a Xunta de Galicia a execución de vivenda pública, a Xunta de Galicia non ten nin tivo nos derradeiros anos recursos para promocionar vivenda pública e o que facemos é tentar, cos recursos existentes, sin ter que aportar máis orzamento, poder dotar o noso Concello e, polo tanto, poder atender a necesidade dos nosos veciños ao respecto da vivenda pública. A operación, polo tanto, ten ese obxectivo. Nos pagamos as vivendas públicas que vai construir alguén co prezo do solar de Xoán 23. E, ademais, vinculamos unha operación coa outra, de tal xeito que no momento en que entregue as vivendas públicas poderá construir vivenda libre en Xoán 23, co cal tamén conseguimos xerar unha actuación económica, un efecto de investimento no noso Concello de máis de 8 millóns de euros. Creo que é unha operación clara, é unha operación que vai sair a concurso público, agardo que nos primeiros meses do vindeiro ano, lóxicamente, agardo que existan empresas interesados, persoas ou cooperativas, por exemplo, interesadas na entrada nesa actuación e a partir diso teremos vivenda pública. Si alguén ten outro plantexamento, que o diga. Eu négome a ser un alcalde que se levante pola mañán, que o único que faga sexa reclamar a Xunta de Galicia cartos para facer vivenda pública, que a Xunta de Galicia me traslade que non ten capacidade de investimento nestes momentos para facer vivenda pública, o seguinte ano facer o mismo, o seguinte ano facer o mismo. Lembro que no caso de Xoán 23 levamos casi 10 anos agardando o seu desenvolvemento. E no caso de Lamas de Abade, pois levamos tamén máis de 5 anos. Por lo tanto, eu o que ofrezo é un prazo realista, cun plantexamento realista para facer vivenda pública no meu Concello. Creo que esa é a miña obriga, con transparencia e con absoluta liberdade para que calquera se poida presentar. Unha das cuestións que barallaban dende a oposición é por que non se facía a vivenda de protección, a vivenda pública en Xoán 23. Non sei se é unha cuestión técnica ou como... Se fixéramos a vivenda pública en Xoán 23, non teríamos recursos. Habería que facela con recursos dos orzamentos, ou ben da Xunta de Galicia, que non ten, ou ben do Concello, que non ten. Ademais, obteríamos menos número de vivendas máis pequenas. Co cal, pois, o resultado para o Concello sería moitísimo pior. Aquí o que facemos é máis vivendas, máis grandes e, ademais, máis investimento no noso Concello. Creo que a operación é clara e, insisto, vaise a someter o procedimento de licitación pública, co cal, calquera que teña interese analizará as condicións, presentará a súa oferta e o que ofreza máis rendabilidade económica ao interese público, máis número de vivendas e máis rendimento para a Xunta de Galicia en termos, si é que resulta de non somente facer a operación, sino aportar máis recursos económicos a Xunta de Galicia, será o adxudicatario. Por lo tanto, o que está claro é que o adxudicatario desta operación será o que aporte máis rendemento público á mesma. Non sei se se veu vostede sorprendido pola repercusión que tivo este anuncio desta operación urbanística, desta controversia que está xurdindo arredor da operación. Bueno, a verdade é que pois, é unha operación que sinceramente é criticada dende posicións pois absolutamente equivocadas na miña opinión. É unha operación que está pois a utilizar pois cuestións tan curiosas como que o goberno que pretende regalar un terreo. Nós non regalamos nada, nós utilizamos o valor dun terreo
para aportar o maior valor do mesmo para a compra de vivenda pública. Tamén é importante suliñar que no caso de facer vivenda pública o valor do terreo de Xoán 23 non é o valor que teña no mercado, sino é o valor que marca a normativa de solo e, polo tanto, sería menor e, polo tanto, a rendabilidade da operación para conseguir máis número de vivendas públicas sería menor. Polo tanto, nós o que buscamos é o maior rendemento social da operación. Lóxicamente, é unha operación que permite que o noso Concello, dende o 2006, non tivo teña vivenda pública, supoño que será unha operación que colleu os grupos da oposición co pé cambiado e, lóxicamente, pois tentan confundir a cidadanía. Insisto, non existe ningún interese nesta operación agás o beneficio dos nosos veciños, o interese público e ter vivenda pública no noso Concello. Imos deixar esta operación porque quería comentarlle outro asunto que nos presentaba onte Paco Reyes, o voceiro do PSOE, sobre unha suposta irregularidade que habería no proceso de adxudicación desa revisión do Plan Especial do Casco Histórico. Supostamente habería un papel que estaría nun sobre que no que non tería que estar, vai pedir explicacións, unha investigación ao Concello para ver que pasou nese proceso para adxudicar o proxecto. Bueno, coñezo as declaracións do líder do principal partido da oposición e tamén coñezo o escrito que remitiu onte o Concello. A verdade é que sorpréndeme, posto que o señor Reyes solicitou a paralización do procedemento de adxudicación do plan especial mediante a presentación como portavoz do Partido Socialista no Concello dun recurso especial en materia de contratación. Por lo tanto, dende o día 12 de decembro o proceso está paralizado por decisión do señor Reyes, por decisión do Partido Socialista no Concello de Santiago. Ese era o obxectivo do señor Reyes, paralizar a revisión do plan especial. Polo de agora é un obxectivo acadado, puesto que nos temos remitido o expediente ao Tribunal Especial de Contratación de Madrid, que tomará unha decisión. O segundo escrito presentado onte polo señor Reyes argumenta, según él, diferentes irregularidades no proceso levado a efecto pola Mesa de Contratación do Plan Especial. É sorprendente que o señor Reyes poña iso agora no coñecemento do Concello, puesto que na Mesa de Contratación estivo doña Mercedes Rosón, que manifestou a súa conformidade con todo o procedemento. Por tanto, o Concello que fixo foi adxudicar un procedemento de contratación en base a un informe da Mesa de Contratación na que estaba Mercedes Rosón e tamén Rubén Cela. Lóxicamente, nós agora temos paralizado o procedemento de contratación do plan especial como consecuencia do primeiro recurso do señor Reyes, do recurso especial en materia de contratación. Cando teñamos o resultado dese recurso, lóxicamente analizaremos, por parte da Secretaría dos Servizos Xurídicos do Concello, as manifestacións deste segundo escrito do señor Reyes. O único que está acreditando, en definitiva, o señor Reyes é que o Partido Socialista tiña diferencias neste ámbito, e creo que noutros, en relación co que tiñamos que facer no casco histórico. Mercedes Rosón tivo unha actitude na Mesa de Contratación, agora o señor Reyes ten outra, e o señor Reyes acadou o seu obxectivo, paralizou o plan especial. Deberá de explicar el por que ten tanto interese en paralizar unha revisión do plan especial que, na miña opinión, e creo que na opinión de moitos colectivos do casco histórico, é imprescindible, é necesaria e inaprazable. E, por certo, unha modificación do plan especial na que o señor Reyes ofreceume consenso cando eu cheguei ao Concello. Eu manifesteille a miña disponibilidade total a acadar ese consenso e, de feito, dende o grupo de goberno, fixemos as actuacións pactadas co grupo socialista para tentar acadar ese consenso. Lóxicamente, se o señor Reyes, de forma unilateral, presenta un recurso, pois está a informar o grupo de goberno que el non desexa nin pretende ningún tipo de consenso. Con esta paralización non sei se afectará moito a esa revisión que estaba prevista do plan especial. Obviamente, esta paralización impide a formalización do contrato, que era o derradeiro trámite que tiñamos antes do inicio dos traballos. Lamentablemente, pois, haberá que analizar, en primeiro lugar, que é o que decide o Tribunal en materia de contratación, logo despois haberá que analizar xurídicamente as afirmacións do señor Reyes ao respecto da tramitación da adxudicación por parte da Mesa de Contratación. Todos eses trámites levan o seu tempo. Lamentablemente, este é un proxecto que conta, agardo que o siga a contar, con financiamento da Xunta de Galicia, e insisto, con esta atitude
o Partido Socialista o que está é a dañar seriamente a zona bella, o noso casco histórico, e a producir un prexuicio única e exclusivamente por intereses políticos. Por certo, intereses políticos que dame a sensación de que nos que non existía unanimidade ao respecto dese tema no seo do propio Partido Socialista a nivel local. Pois xa para rematar, alcalde, facer mención dun feito que xa se está a converter, desgraciadamente, nunha tradición en Nadal aquí en Santiago, que é a desaparición de figuras dese Belén que se instala sempre na Praza do Obradoiro. Nesta ocasión volveron repetir os individuos que sustraeran esa figura con Neno Xesús. Vostede como ve estes actos? Pois a verdade é que é unha gamberrada, un acto inaceptable, injustificable, lamentable que teñamos que facer mención a este tipo de actos. Eu falo de todo, pero gustaría non ter que falar disto porque creo que o que estamos é a dar pulo a estes indocumentados por falar claro deles. Agardo que pois non se repita, pido, por suposto, urbanidade, pido pois a xente que sexa pois respetuosa co público e que, por lo tanto, non teñamos que pois ter noticias como esta, que, por certo, lamentablemente, é certo, está a ser unha lamentable tradición na nosa cidade, como é tamén pois atentar e estropear esas figuras que estamos a colocar nas nosas prazas, ou tamén pois esa actuación delictiva de roubo de cable que, por exemplo, aproveito para pedir disculpas aos veciños da Rúa da Estrada, de outros ámbitos da nosa cidade. Lamentablemente, en zonas con suministro eléctrico é robado o cable de suministro e, polo tanto, pois eu tive na ocasión do pasado domingo de pasar pola Rúa da Estrada e era perigosísimo pois circular polas súas beiras rúas como consecuencia dese roubo que creo que xa está reposto e que, polo tanto, está reposto tamén o suministro eléctrico. Aproveito tamén para agradecer o esforzo dos empregados do Concello e da empresa concesionaria para facer o esforzo de repoñer o cable, non, digamos, no momento desexado polos veciños, porque, lóxicamente, dende o primeiro momento demandaron esa reposición, pero ao menos que xa este reposto. Bueno, pois a ver se temos máis civilización na cidade para que non haxa estes sucesos. Alcalde, moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos. E nos deixámolo aquí, volvemos o próximo luns con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.